Quieto, quieto aí, quieto! A estrategia funcionou, non? Sí, pero hai que ir por máis. Viñeron moi poucas. É que se non é así, non se dá collido unha. Aí escaparon aos fondos, carallo. Aos fondos fomos nós, chegamos a todo por baixo. É ela contra a pedra longa por aí. Abrídemos aí, abrídemos aí! Son de chapar. Como vai a cousa, Vicente? Mal, porque a xente vai o que dá a gana. Entón é un problema. No, porque andan os das motos e as bestas que as motos corren sin rumbo, e a xente dalle as motos non lle fan asústalas máis do que faz, entendes? E ao final partenxas en 20 cachos e ao final un desastre. E aínda tedes que coller moitas máis destas. Moitas non, todas. Como vai a cousa? Vai, pero mal. O rollo das motos acaban con todo, non se dan collidas bestas. E non estás canso? No, cansado no, pero non damos collido unha besta.